Primeiro, benvidas e benvidos todos a esta paraxe incomparable. Seguramente moi poucas veces, dubido moito, que se presentaron a festa ou que se deron a rolda de prensa ou calquera cousa nun sitio máis bonito que este. Reunimos no foso do Castelo de Vimianzo para presentar a programación da nosa festa máis emblemática, a festa da veciñanza, a festa máis gamberra, o Asalto ao Castelo. É preciso, como sabedes, que veña detrás xente con esa forza, con esas ganas, como no caso de Llera e de Marcela. Para nós tamén é un éxito, para a Xunta, para todas as institucións, para o turismo de Galicia, desde logo que é un éxito. Grazas por convidarnos a que, por certo, é a nosa casa, pero creo que tamén, aparte de ser un edificio histórico, un edificio representativo da historia de Galicia, tamén é un modelo de xestión dunha administración local e de outra administración local. E que sexa capaz de albergar unha festa de interés turístico galego. E que ademais esa festa ao longo de 25 anos. Para nós é un día, como dicía antes, pois moi especial. Non temos hoxe aquí a Manuel Rial, pero se non recordaríase do que vou a decir. Fai 2 anos, pois cando estábamos preparando a maletiña para ir a Fitur a Madrid, esa ilusión para presentar ese asalto, non esa festa do asalto, que moitos dos que están aquí e dos que non están, pois fixeron moitísimo traballo, con moito esforzo para poder conseguilo. E presumimos no Concello de Vimianzo do noso castelo, da nosa fortaleza. E moitísimas gracias. E agora sí que lume!